Unha rapaza pediu un mariñeiro da garda que fora ata Horizonte na súa embarcación a remos, e se volvía e lle contaba o que había ali, ela entregaríalle o seu amor. Agora ela entrena todos os días no club de remo a Robaleira, con toda a ilusión para lograr ir ao Horizonte e así conseguir o amor desa rapaza. No club de remo Robaleira aproximadamente ahora seremos 33 remeiros por aí. De unha gama de idade grande, non? Sí, desde os 12 anos, que son os pequenos, hasta os senior, que son maiores que a min, todos, sobre 26, por aí anos. Bueno, eso xa o vemos máis normal, pero os pequenos debe ser curioso velos aí traballando con 12 anos aí nas embarcacións, non? Sí, bueno, son os que máis ilusión lle poñen, que a veces hasta descuidan o colexio por vir a entrenar. Les gusta? Sí. Pero lles pesará con remos, non? Bueno, teñen moito nervio. Sí. Aquí na Guardia. E ti que me dicías que levas xa aquí 10 anos, empezache moi novo, claro. Con 12 anos. Con 12 anos. E me dicían que con 12 anos que che costaba andar con remos, me dixeron por aí. Sí, eu cando entrei no club pesaba 40 kilos. Casi pesaba máis os 4 remos que a min, entón chupei moitos anos de patrón. Bueno, pero se foi bo, ou non? Sí, para aprender. De todos aprende. Para ter a experiencia de agora, non? Sí. E agora estás contento de ser o adestrador, é unha figura, digamos, fundamental aquí, non, no club. Bueno, sí, estou contento, pero non me considero nin fundamental, nin imprescindible, nin nada. Eu estou porque gústame o remo, sinto o club noso e estou moi contento cos chavales en general e máis nada. Pero para a Guarda é importante ter un clube de remo así, non? Eso que crees ti que lle aporta a vosa vila? Eu penso que sí, porque o club de remo forma parte da cultura do pobo. Xa que o club de remo surge porque antes as competicións de remo levábanse entre os bares do pueblo. Competían entre as tripulacións de distintos bares. E logo, iso quere dicir que o club está respaldado por unha historia no remo deste pobo. Claro, hai unha gran tradición aquí. Hai tradición. A garda da muller na casa escoitando o canto do mar, canto que soa a lamento. Non regreso mariñeiro que habita no frío do mar, e o frío tamén chega ao rostro dela. Só pode abrazar a soidade, que é xa saudade, saudade do mar e da muller, que non pode deixar ao mariñeiro. As mulleres do mariñeiro tamén é unha vida dura, porque aparte de que lle axudamos cantidad aos homes e os fillos, tamén estamos pendientes deles porque tardan, estamos preocupados. Cando veñen do mar, aquí é un sitio malísimo que é mar aberto, non é ría. Entonces, cando veñen, bueno, todo é unha alegría. Claro. Cando ellos miramos vir. Claro, pero cando eles están no mar, cando ahora estaba o seu home, o seu fillo, non sabe deles, como se pasa ese tempo? Terrible, terrible. Eu teño unha historia dun pai meu, dun finado meu pai que morreu, que foi horrible. Andaba nun barco da Merluza, era un mes de febrero. E o mes de febrero, meu pai tiña aí moi mala leche, porque é un mes moi malo para el. Hai moito mar, Sí, moito mar. Xa dicía el que o mes de febrero para ir era o mes peor. Entonces levaba 3 días sin saber del. Era un temporal, un vento, e andaban por a costa de Portugal. E ao cabo de 3 días, pois, os 4 días, falaron de outro barco que viñan para Vigo, que viñan hacia Vigo. Íbanse meter en Lexós, pero como era un puerto tan malo, en Portugal, entonces dixeronlle que non foran. Dixo meu pai, non nos metemos en Lexós porque é un porto moi malo e perdemos a vida. Entonces foron adentro, foron mar adentro, puxeronse a proadiños e foi de maneira de salvar a vida. Bueno, cando viñeron, unha alegría, toda a familia non nos despejábamos del. Porque xa non dábamos, xa non pensando que xa non contábamos con que viñeran, sí. Claro. É moi... Porque estaban en terra sin saber que lles pasaba, non? Claro, había 3 días que non sabíamos nada deles, e había un barco enorme que salira dos astilleros de Vigo e iba para Chile, e foise meter a Lixós e foi ao fondo aquel barco. A flota máis grande de Europa de peixe e espada ten a orixe no porto de A Guarda. Posúen fresqueiros e mistos.
Traballan o produto conxelado e os mistos aproveitan os últimos días de marea para levar a Porto Espada fresco. Faenan polos mares de todo o mundo. A descarga de fresco faise en Vigo e o conxelado en Moaña e en Beirasa, baixo a ponte de Rande. Hombre, ahora mismo é o máis importante, porque é unha flota grande, debe de haber, non sei exactamente, pero máis de 70 barcos, que entre fresco, mistos e congeladores. Claro, porque hai ese tipo de flota distinta, non? Explícanos o que é cada barco desos. Sí, hai esos son moi poucos ahora, os barcos incluso hai algún de madeira, máis antigos, que andan por aquí, das Azores para a terra, dependido da época do ano. Son os frescos, non? Sí, os do frescos, que andan ao fresco. Se traen o peixe como antiguamente, con hielo. Despois hai outros barcos que son congeladores, pero cuando lle faltan algúns días, depende do mercado, do que lle digan de terra, se o peixe fresco está un pouco máis caro ou así, eles teñen unha fábrica de hielo, faen o hielo e traen os últimos días un peixe fresco. Ben, e logo xa hai os congeladores. Están os congeladores, que son os barcos que traballan máis ben no Atlántico Sur, xa Pacífico e Índigo, que eses, lógicamente, xa non llega outro remedio máis que traer todo congelado. Claro, e andan barcos de aquí da Guarda por o mundo inteiro, claro. Por todos lados, por todos os océanos, ahora mismo en todos, desde o Pacífico, Índico, Atlántico, Norte, Sur, todos sitios. E aquí, cal dicen que sitios descargan? Porque non descargan aquí na Guarda, non? No, aquí no, lógicamente, claro. Non hai instalación, nin porto, nin nada. Se descarga en Vigo. Incluso o peixe que ven desas descargas que se fai nas Islas Fiji ou en cualquier sitio, ven todo para Vigo en contenedor. Cando vemos aqueles grandes peixes espada no porto de Vigo, resulta que están collidos por bañeiros de aquí, da Guarda. Pois sí, a gran maioría sí, porque xa te digo, é a máis importante. Dos portos, o sea, nin Vigo non ten unha flota tan importante como ten a Guardia, é a innúmeros de barcos. Está ben aclarar eso, porque parece que esa flota é de Vigo, porque están ali os barcos descargando, pero está ben aclarar que realmente de aquí, en realidad son de aquí, sí. O mar anda en busca da xente da Guarda. Se eles non saen ao mar ven a por eles. Por sorte, agora hai un dique que os protexe para que o mar desista de vir a buscalos, pero en tempos atrevíase a entrar nas casas en busca dos seus habitantes. Eran as 9 menos cuarto, menos 20. Estábamos comendo así as papas, naquele chamaron as papas que era caldo con fariña de millo. Sí. E veo o golpe de mar que subiu por unha casa que estaba ao lado. Para arriba non se estaba un pouco máis baixa. E botou a toda abaixo, por a banda de toda. E logo un irmán, eu e máis un irmán quedamos. Eu tiña unha artesa detrás e meu irmán unha mesa. E quedamos debaixo dela, eu cunha man para arriba e un irmán meu cunha perna. Que vive no Mallo, ele ainda vive, somos os únicos irmáns que vivimos. E logo, ao cabo do ano de estar feita, no mesmo día, a 1 da mañán do ano de estar feita, tivemos que salir para a calle, vivía un primo con nós, e salimos para a calle de arriba, abriuse as portas de un lado, e salimos coa agua por a... Volveu outro golpe de mar outra vez? No mesmo día, pero era 1 da mañán. Tamén é casual, non? O mesmo día. É dicir, que o mar quería recordar. Sí, no, é que neses anos o non ter o malecón, pois, en enero e febrero era raro o ano que non entraba o mar nalgúna casa ou nunha zona ou noutra. Sí, era moi normal eso, que o mar nacera nas casas. Aquí no paseo este de riba e tamén ter que abriren as portas para que o mar entrara e non a reventara. E tamén me dicía dunha nena que... Era a miña filla. Era a súa filla? Era a miña filla. E que lle pasou? Porque logo vivín aí. Tiña 6 meses ou 7 meses. Estaba a muller a tara, un día, de día, por a tarde. Estaba atando as redes? Pois tiña nunha canastra, no cual estaba a dormir. Era a cuna. E deu un golpe de mar, entrou por a odeja, e andaba por ali, e logo puxo que miña nai na entrada para pararla coas pernas, si non levaba ya. Para que non salira para fora. Para que non salira para fora. Para que non a fora. levara. Xentes valentes da Guarda, homes e mulleres que miran o mar aos ollos desafiando. Alguén podía pensar que estas xentes nada serían sen o seu mar, pero agora eu sei que é ao revés. Este mar, o que nada sería sen a súa xente. Esta espada de peixe elaborada pola man do mariñeiro Antonio Drover simboliza a armonía entre os mariñeiros da Garda e o seu mar. E aquí sábese ben
o que é esa armonía. Agora teño que viaxar a outro porto, pero antes prestemos atención ao mar ensoñado da Garda. Eu teño unha paixón especial, que xa o saben algúns dos seguidores do programa, que é un amigo común, que é Bernardino Graña. Así que non podo vir... O poeta do mar. O poeta do mar, non podo vir a Garda, estar contigo e non escoitar un poema de Bernardino. Como vivir mañá se o túa. Graña e o grande Suso Bamonde. Exactamente, que musicou Como vivir mañá sin a luz túa. Case morto, vivín sen coñecerte, a lona chaira seca e por absurdas rúas, onde ninguén me soubo dar mornura, onde ninguén me soubo dar mornura. Pois soedade desconforme adentro e a semente a cair en terradura. Como hai vivir mañá sen a luz túa, como hai vivir mañá sen a luz túa, como hai vivir mañá sen a luz túa, como hai vivir mañá sen a luz túa. Muchísimas gracias, Tino. Graciñas a vos por tratar a terra con tanta dignidade que falta fai. Eso faz ti. Dignificas gracias a Salitre. este país. Que haya máis salitre polo mundo. Gracias, moitas gracias. Gracias, Tino.